De fai un tempo, bueno, en moitas ocasións me atopei con que en diferentes sitios deste país falaban de algunhas cruces situadas ás aforas das aldeas, e aquí estamos cerca de Rubillón, cerca de Baísta, cerca de Liñares, cerca de Couso, no que naquel momento era unha vía principal que viña dende Avión cara a Doade. Doade, sabedes que falamos que era unha das feiras máis antiguas e, lóxicamente, un dos acontecimientos ou foros comerciales naquel momento, iba por aquí. Bueno, pois me contaron, en varios sitios de Galicia atopei o seguinte relato, que aquela xente que morría en pecado, imaginarse un neno que morre ao pouco de nacer, unha persona que se quitou a vida ou que apareceu tirada, que non se daba entierro en lugar sagrado, como era o Campo Santo, a enterraban fora das aldeas. E nestes sitios as xentes as cristianizaban, por decirlo de alguna maneira, cunha cruz. Contan que neste sitio había enterramentos dese tipo. Entón eu pregunto se vos oístes falarse na voso pueblo, na vosa tal, hai este conto. Vale, e agora xa me vou, quédome con isto. Agradezco a vosa axuda, a ver como baixo de aquí sin matarme.